visto. Richie o Buscavidas. Bos días, don Anselmo. Hola, mocho. Senta. Grazas por vir. Quería tratar contigo un asunto delicado. Vostede dirá. Pero se é un tema de contabilidade, xa sexa en B, un W, un Y, un X. Nada, non me pon medo ningún. Non son negocio. É un asunto de familia. Verás, vai vir de visita ao meu curmán Ricardo, Richie, pa os amigos. E, francamente, non o quero ver diante. Pero? Non nos levamos ben. Ricardo é un tipo egoísta, miserable, ruin, ladino e moi tacaño. En fin, completamente distinto a min. E eu dicir, home, non se tira nada á familia. Bueno, pues nada, grazas por avisarme, don Anselmo. Procurarei non achegarme moito a él, veña. Pero que dis, imbécil? O que che estou dicindo é que tens que ir buscalo e tratalo durante un par de días. Sobre todo fai que non se acega a min de ninguna das maneiras. Venga, chega no coche da unha, vai por él. Venga. Para que don Anselmo diga que un tipo non é de fiar, imaginade como terá que ser o elemento, Eu pensaba que o tal Richie sería unha mestura entre Lute e Angela Merkel. Maldade pura. Non, amigos, todiño ao contrario. E como pensades vos que solucionei o problema, Moi sinxero. Os martes teaba coa bailarina e os verdes... What? ¡Festa! Richie, esa historia é maravillosa. Richie, nunca pensaches, se sabes, xuntaba a bailarina e a trapecista. Xa sei por onde vas, pillabán. Menudo corpo de carteiros que temos neste país. Vos queredes saber se algunha vez xuntei na mesma cama as dúas? Momento! Buscas? Saca outra botella. Vale, eu marcho que a moita hora despois el vira... Por favor, Ramón. Me ofendas, Richie. Despois te acompaño eu. Así de paso coñezo a tua señora. Ademais, esta é unha invitación do meu curmán Anselmo. Como, que vai pagar don Anselmo isto? É que Anselmito non ten conta neste local. Si, fíaselle, ás Pois veces... apunta, Puscas, apunta todo. E de antes tamén, que non se escape ningún peso. Que tan xeneroso é Anselmito, El se sabe. O malvado Richie bajou 4 botellas de viño e chegou ya a miña Elvira cun ramo de rosas, Que tan injusto é don Anselmo con esa rama da familia. Richie é un tipo formidable. Bandera! Intuición ou casualidade, Elvira, pero acordes as flores. Resalta a túa beleza natural. Graciña, Richie, que me vas por colorada. Vounas poñer en auga, Por favor. Que sorte tes, pirata. En unha femia, Que muller de bandeira. Pois, por certo, canto custaron as flores? 20 euros. Pois apunta, que non lle quero deber nada ao amigo. Hola! Silencio, non digas nada. Ti tes que ser o superfamoso Kevin José. Sí. Non sente, rapaz. Corre, vai a por tabaco. Moncho, dalle cartos ao rapaz. Apunta, Apunta todo. Que meco? Unos, os vos, os caros. Non me veñas con faltas, vale? Nada de miseria. Boa, Kevin. Vamos voando, corre. Que sorte tes, que rapaz tan fantástico. Que familia. Hai días. Ramón, este barco é de prata. Diz que sí. É a nai de Elvira, fea, Fea como a pejarlle a un pai. Pero nin se te ocorre decirlle nada, Por favor, nunca. E máis, vou nos retirar da circulación. É espantoso, caramba. Ten que ferir a vista. Non debe estar aquí. Moncho, amigo. Entre que Richie era un tipo divertidísimo e don Anselmo non se machegaba por medo a atopalo, foron uns días maravillosos, e baratos. Richie invitaba a todo. A jar pagaba eu, pero invitaba ele. Detallista. Opa!
Púxenche unhas rodas novas. Ramonciño, non podías andar con ese coche. Sí, ti tes que coñaje máis. Normal, gracias, Richie. É que saíron moi caras. Non, por favor, mandei montar das mellores. Tes a conta no taller. Iso sí, agora ese coche vai como un avión. Fantástico. En fin, macho, que teño que ir buscar a Vanessa. A miña Vanessa. Sí, prometina levar a Carballo de compras. Vamos ao teu coche, Moncho. Por certo, buscas, pasa unha botella de champaña. Non teño champaña, teño sidra da cara, se chaval. Vale igual. Pon aí na conta do meu curmán Anselmito. É que se cabra a volta paramos a ver a posta de sol e nos templamos champaña. Inocente, ¿no? Home, Richie, está de máis, como digas, non? ¡Abur, panda! ¡Que somos una panda! ¡Veña! ¡Vémonos! ¡Hasta despois! Cabronazo, que estilazo te do tipo. É que pelo, é un pelo que nos pillara. Tal. Que gran tipo, Richie, que gran tipo. Elegante, pero nada estirado. Mirade, non exaxero se dijo que Richie era o mellor amigo de cada un de nós. Que maravilla, pero... Como sempre, ata nas historias de amistade pura como esta, sempre aparece alguén que quere botar merda por riba. Ese desgraciado, maldita da hora en que naceu. Que pasou, Gonzalo? Que ia pasar, Moncho? Que ia pasar? O meu curmán xa me pediu cartos outra vez. Richie, pero por favor, se está montado no dólar. Sí, informadísimo, pero que parvo es, non te das conta? Richie, un timador, un estafador profesional. Que? Non che pediría cartos a ti tamén. A mí? Veñame, veña. A mí está me invitando todo o día a cacharros. Volta de aquí, volta de lá. Pois estrárame moitísimo. Seguro que agora marchou xunta a mamá. E seguro que está liando nunha das súas trapalladas para brindarlle os cartos. O coche dese idiota, ese tal Moncho, é prácticamente meu. E a moza do carteiro, aí anda. Ai, ti sí que sabes, Richie. Sempre fuches o meu preferido. Se o idiota do meu fillo aprendese algo de ti. Oh, acabo de levantarlle 100 euros cando viña cara aquí. Duro, Richie, duro con él. É o que merece por pusilánime e choromicas. Ai, contame outra vez o do barco de prata de Elvira. Roubello. E despois vendinho a un tipo che nun tal Yu. Ti sí que sabes, cabronazo. Estás feito un cabronazo. E ti que feliz debe ser vivindo aquí, neste sitio, con tanto pailán para o billar. Ben, non creas, Richie, non creas. De todo se cansa un. Xa. E ti cando marcha, Richie? Agora mesmo teño que ir arrancando porque, por moi catetos que sexan, pronto empezarán a pedir contas. Normal. Veña, un brindis polos ilusos do mundo. Tua saúde, tía. A túa, sobrinho. Moncho, o coche non está fora. Onde o metiches? Levou no Richie, sei que lle cambiou as rodas e todo. Que tipo, que detallista, unha maravilla, Pois, e onde está a foto da miña nai que antes limpando no navio? Non agardarías outra vez? Non, pois nin idea. A última vez que a vin foi... Quero unha confesión, pero xa, Mira, aquí tiña antes 70 euros e agora teño 0 euros. Por lo tanto, a min faltame... Bueno, a min faltame cartos, así que... Veña, unha confesión, veña. Que nos colleu? Pois, agora que o dis, cando marchaches, Richie dixo que quería coñecer o teu cuarto. Espera. Eu vin como levaba a foto, el tamén, carai. Ainda que aí pouco perdemos. Vale. Pois se che parece, mellor falamos do teu coche. O coche? Alguna nai que o botou? Era visto. Pero por que carallo non lle fago eu máis caso a don Anselmo e menos á miña intuición? É que carallo me di agora a miña intuición? Que dese tipo non imos ter noticias na vida, nunca máis. Pois nada, outro erro da miña intuición. Se estivese quietiña... Xa sei que non se portou de todo ben, pero chegou a venidor e manda unha postal. A miña iso pareceme dunha persoa cumplidora e formal. Tamén me parecía a min boa xente, Hitler, con aquel bigotiño simpático, Ella duchas pa todos, que ao final, mira, carmou. As apariencias engañan. Veña, Moncho, veña, home, por favor, non sexa rancoroso. Lea aí. Xa vou. Queridos amigos de Lameiro, empezará.
quero darvos as grazas por todo o que fixestes por min. Amén. A Puscas, por o excelente viño que espero algún día pague o corvo do meu pulmán. Pois ten razón que don Anselmo parece un corvo. A Moncho polo coche que a esta hora xa está cambiado por unha moto. Será desgraciado. Home, Moncho, é normal. Eso é cousa do clima. Ali en Benidorm é moito máis práctico ter unha moto que un coche. E agora por mí. E ali non por todo, por a súa generosidade e bonomía. Apertas para todos. Home, espera, ten unha postdata. Se Vanessa ten un fillo, por favor, poñédelle Ricardo. Acho que carallo significa. Que é iso? Mira, agora ainda que me mates, nin idea, meu amigo, nin idea. Eu que sei, cousas da amistade. Iso a ser que se algún día tes un fillo con Vanessa, pois gustaríalle que lle puxeses o seu nome, Ricardo. Claro, sei porque tu eche sorte, fucho que mellor lle caíche de todos. Ai, trepa aquí que vou poñer aquí a postal. Que tan ben me creo este home, verdade? Que cariño lle collín así en pouco tempo. Pois Vanessa ten un fillo, pois te ti tenes algo. Amistade, viña. Xente máis rara. Obras públicas. Onta mañá recibimos unha das mellores noticias que pode recibir unha familia galega. Unha cuadrilla de obreiros empezou a furar xusto diante da nosa casa. Unha canalización, amigos. Nada máis e nada menos. Que ilusión me fai. Ten que estar Carmucha rabeando. Hai que dar isto que vai parecer a gran día. Xa, pero as obras esas que están facendo para que son? Para que van ser, nené? Para que van ser? Para canalizar. E para canalizar o qué? Todo, burriño. A auga, a luz, o teléfono, todo. Xa, e como é que tiñamos todo iso se non tiñamos canalizado? Bueno, a ver, nené, xa está. Date caladiño, anda, por favor. As obras públicas é algo moi difícil de entender. Ti disfruta delas e xa está, vale? Veña, bebe, anda, bebe. Vale, guai. O meu Kevin é tan burro que nin sequera é capaz de apreciar a sorte que temos. Non como no Puscas, aí sí. Aí, carallo, se aprecian as obras públicas. Outro mundo. Sí, Mancho, si esas cousas non pasan por casualidade, home. Esas cousas ben sabemos todos por que pasan. Porque lle bota a chaqueña e tiñas que botar. Carallo, o voto é secreto, Pusquiñas. Che vou contar a ti, home, un amigo do sufragio universal como a ti. Bueno, o carallo é que vou ter canalización do Trinque. E hai que celebralo, amigos. Que sorte tes, carallón. Dios, quedaría eu por ter un servicio integral de aguas como que vas ter ti. E eu algo escoitei de que che quería meter febra óptica, que non sei pa que carallo mal, pero sei que é a última moda en canalización. Cuidado, é banda ancha para internet, é televisión por cable, é sistema wifi, entendes? É placas renovables, non che dixo nada do gas natural, xa, vamos, vai checar unha casa que nin Silicon Valley. Era a envexa de toda a clientela do Puscas. Ou sexa, felicidade total. Claro que ata o máis perfecto dos paraísos ten o seu lado oscuro. Vamos, Lewandowski, vamos! Pero mira, esta xente non para un pouco para merendar, coño. Que non, ahora fan dúas quendas. Ahora hai unha cuadrilla de obreiros portugueses que, mira, dá gusto velos traballar. Que guapos con esos bigotazos e que bonito falan. Guapísimo, falan moi bonito. Buenas tardes, señora. A raza portuguesa o que ten é que é moi barullenta, entendes? É moito de facer ruido. Pero, por favor, non podían furar un pouquinho máis a modo? Pero que dis, Moncho, non digas parvadas, home. Pero vamos a ver, que maior orgullo hai que todo lameiro escoito o ruido das nosas obras. Din que pensas, Mira, por favor, que está xogando o Borussia Dortmund na segunda parte da prórroga, coño. Borussia Dortmund, esto sí que é Champions League. Mira, vai, taca. Toda a sensibilidade que ten a miña Elvira para as obras públicas, por Dios, faltalle para a épica do fútbol. É o peor ainda veo de madrugada. Mira! Que tes, home? De que vou ter teño solo, carallo. Non ves que escándalo está montando estes? Que dis, que non te escoito? Que tes que poñer uns... As obras, que maravilla. Ai, que sorte temos que nin despertador precisamos, biches. Ala, veña, arriba, que xa moito hora. Veña que chegas tarde outra vez.
Isto non aguanto máis, Elvira, non aguanto máis, de verdad. Nin canalización, nin farrapo de gaitas. Este é un inferno. Non sexa soberbio polo noso señor. Pon a ver que temos algo de sorte na vida, Moncho. Sorte. Oye, podo chamar sorte esta desgracia, que é unha desgracia que parece unha praga de Egipto. Home, por favor. Kevin ten razón. Que? Non, Elvira, non quixen dicir eso Que exactamente. ten razón, que? Mira o que chega a sair da tua boca, Moncho. Que ten razón, que? Oh, por favor, canta soberbia, Xesús. Que ten razón, Kevin. A miña Elvira non era a única fanática do progreso, Tamén as altas esferas de Lameiro estaban a favor das canalizacións e en contra das miñas protestas. Deberías dar grazas, Moncho. Grazas aos tempos que che tocaron vivir. Pero non, claro, non. Tía, a cega soberbia non sodes quen de mirar a evolución. Avance, es un pailán, Moncho. Un pailán que non merece a sorte que tes. Eso darlle pan a que non ten dentes. Es un desdentado, Moncho. Un desdentado. Non sei nin por que falo contigo. Mira, va. O desprezo de don Anselmo xa foi a pinga que desbordou o vaso. Estaba tan farto do ruido infernal que rodeaba a miña casa que tiven que tomar unha decisión drástica. Atentado, sabotaxe. Eso sí, sen meterme eu directamente no asunto, por favor. Que tal, chavalote? A que andas? Nada, aquí agardando a que volvan os obreiros de comer para volver a pasar quirintiola coas obras. Ti sí que sabes, que ben se divirta a juventude, home. Mira, pues precisamente quería falar cheu dese tema. Ai, sí. Sí. Coméntase por aí que tan xustos de xente andan buscando membros novos pa cuadrilla de obreiros. De verdade. Correcto. Buah, que pena non ter aprobado algunha asignatura nos últimos anos, Seguro que piden unha nota altísima, Home, non te creas, Eso xa cambiou moito, De feito, dixo-mo capataz que che quería dar unha oportunidade. A que? A min? Sí, señor, a ti, nené, a ti. Mira o que me dou para que vayas facendo prácticas. Dinamita, como a do coñote o correcaminos. Pero que guai isto, Que maravilla. Por certo, mira, ti agora colles e leva a dinamita e vas por aí poñendo onde ti queiras, vale? Pero para canalizar, vale? Para canalizar, sen contarlle nada ao capataz. Falo ti de moto propia para que vexa que tes iniciativa. Veña, arranca. Tiven que pagarlle 4 voltas de viño aos da cuadrilla na de Puscas para despexar o terreo e darlle pista libre a Kevin, o canalizador. Pois sí, cariño, falei con eles e colleron en plan prácticas, así como se fora aprendiz, tú sabes? Ai, isto xa é o ceo na terra. Canalizan na rúa toda e o fillo vai aprender un oficio. Moito me tarda nun escoitalo. Xa sabes, facendo as prácticas. As prácticas de que? Kevin empezou cas prácticas. Quería canalizar? Pois toma. Tu vai quedar como o canal de Panamá. Lo visto foi algún desaprensivo, algún listillo que se lle dou por colocar cartuchos de dinamita pola canalización adiante. Era pouco matalo. Agora, perdas millonarias, quedou sin canalización. Va polo saco. Menos mal que polo menos esta noite dormín algo ben. Que desgraza, tanta inversión pública para nada. Dende logo, o vandalismo xa non é un feito exclusivo dos guetos marxinais das grandes metrópolis. Sí. Opino totalmente igual que Lino. Ademais, digo vos máis. Isto xa está parecendo un barrio deses que salen na televisión donde non fan máis que queimar contedores e donde hai pillería jamberra desa que ven. Merda, Puscas, o que queirades. O peor non é iso, o peor é que eu agora quedo sen canalización, oiche? Me gustaba a mí o ruido do martelo mecánico veña aí a petar. Moncho! Congratulacións, pirata, pero que xartetes. Si precisamente lles estaba comentando aos compañeiros as miñas penurias, vaya por Dios. Pero que penurias, din que narices. Sei que atoparon cobre nos buratos da túa rúa e van facer unha prospección mineira en toda a merda. Agora sí que vas ter estoureta, Monchiño. Va a ter unha tuneladora más suave. O progreso, Moncho, o progreso. Minería ceo aberta como en Canadá. Ese é medio sen pejar hoy. Adelgacei 3 kilos. Cambiou o humor para mal.
Até perdí un oído de todo o que eu oía. É todo para nada, amigo, para nada. Maldita jota de cobra toparon e marcharon, claro. E agora a rúa ten máis buratos que as defensas de Lotina. Ainda por riba, aí chega o imbécil de Kevin. Tal colleu o vicio dos barrenos e agora non hai Dios que o quinte. Era visto. O pirata. Si é todo que tan misterioso é, Doraemon. Que és, amigo? Que és? Un gato? Un alienígena? Ou ambas as dúas cousas? Solo Dios lo sabe, Doraemon, un gato cósmico. Papá, o cuando me arranca. Probaches a prendelo, payaso? Sí. A gasolina ten? Sí, pero é que non arranca. Ten algo no tubo de escape que eu ten atascado, Pois logo, amigo, a ver se chaniñaron os ratos no tubo. O que tens que fazer é prendelo, darlle gas a fondo e meter o ollo para ver o que hai dentro. Sí, home, que vou meter o ollo no tubo de escape. Pois é a única maneira de localizar a avería, ti verás. Pois paso de quedar chosco, A vos saibos que facer todo e o carallo. Pasa, anda, pasa, que a vida pasa. Un consello, amigo. Non metades nunca o ollo nun tubo de escape. O médico dixo que case quedo torto de por vida. Pero iso non é o peor, O peor é que vou ter que levar o ollo parcheado durante unha semana. Alá, a facelo ridículo por lemeiro adiante. Buscas, pon un viño, anda. Que te fixeches, Moncho? Noto-te cambiado. Sí, eu tamén tes un aquel como de máis interesante. Que carallo, xa está ben de vacites, Hoxe non teño día para caralladas, vale? Foi un accidente e punto. No, séntache ben, digo en serio, Eu tampouco te decía por mal, pareces máis home, cara. Home, super viril. Como un amante deses do perigo que se embarquen en toda canta aventura hai. Pois, eu algo así sí que son, Non vos lo vou negar. Bueno, eu ata agora non me daré de conta, pero con ese parche, a verdade é que pareces un home de aventuras. Sí. Alégrame moito de que vos guste, amigos. Veña, Puscas, pon o viño. Poncho, dalo aquí, xa cho puxe. É que agora como perdín a visión periférica, pois deste lado non podo ver, Dios, se mira como di, como se quitara ferro a todo frito e se te quedar tonto. Moncho, que tan intrépido es. Ao principio pensei que Lino e Puscas me vían máis favorecido porque esas mentes trastornadas non funcionan como as do resto da xente. Pero non tardei en comprobar que non eran os únicos en caer rendidos aos encantos do meu parche. Que atractivo estás con este parche, pirata. Grazas, don Anselmo. E sigue contando. Por que me miras así, nené? É que molas moito co parche, Carallo, outra cabeza trastornada. Pero eu que non que dixo. Oín. Nené, toma, 20 euros e arranca pro botellón. Vai. Agora. Agora de... Que faz eso? Tómame aquí mesmo, enriba da mesa. Empezamos na cociña e non me dixades como, pero acabamos no galiñeiro, amigo. Dalle, teu pau, miña variada. Que maravilla. Se chegas a ver que grazas ao parche este me ia converter nun tipo irresistible, había ben tempo que teria tapado o ollo. Pero non todos son vantaxes. Non poder ver o que pasa por este lado do mundo tamén pode ser un problema. Moncho, bótate aí o viño que vou vos polos callos. Valle ben aquí, dona Hortensia. Non, Moncho. Move o cuiño un pouco máis para aquí, Rolflín. Aquí. Dona Hortensia. Oncho, apura, que xa che empeza de chunarris. É así todo o tempo, me home. Non digo que non te ben ser un tipo atractivo, pero é máis cansado do que a xente pensa,
Ai, perdón, estaba de sair. Pirata. Que tal un desembarco na illa secreta para enterrar o tesouro? Hoxe non, cariño, hoxe non que doi mal a cabeza. Busca outra excusa, home, que xa está moi vista. Que non, que me doi a cabeza, en serio, non é unha excusa, Ti sabes que hostión me metí a encontrar farola de diante da casa? Que non acabo de acostumbrarme a andar con isto, muller, non vexo ben. Pero iso é falta de costumbre, home. No momento que te afagas xa verás como non... Sí, claro, mira, e a cousa para unha semana, e xa vai alá un mes. Cariño, por favor, por favor. Mira, eu penso que xa estou curado. Vou non quitar. Non, dixo nada, ni se te ocorra. Mira, desde logo. Mira, de verdade, levo toda a semana metendo mostións contra todo o que se me pon por diante, pero por favor, Que tan egoísta és, Moncho. Non te sacrificas por ninguén, non sei ni por que che fixen o traxe de pirata. Un traxe de que? Fixenche un traxe de pirata precioso. Fixécheme un traxe de pirata de verdade. Caga polos de chim. Un sombreiro con plumas e todo. Un traxe de pirata. O soño da miña vida, amigos. Pasou unha dor de cabeza que nin que me metera 40 ibuprofanos xuntos. Onde está? Abaixo na sala de costura. Vai preparando o cofre. Foi un aviso do destino, amigos. Xa sei que o parche me quedaba aquí nin diola, pero é que non compensa andar arriscando a vida por estar sexy. Claro, xa vistes que trompazo me metín por falta de visión periférica. O resultado, rompín a perna por 3 sitios, carai. Ironías da vida. Pasei de ser un torto atractivo a un impedido sen encanto. Un tolleito calquera. Inútil, inútil. Non digas iso, Moncho, non digas iso. En absoluto resultas un tolleto calquera. Por nada, home. A min xa co parche me parecías atractivo, pero a muleta tamén che queda moi ben, Sí, dache un aire interesante. Ata pareces o Dr. House. Decídelo por decir. Non, Moncho, estou che dicindo que estou pensando en descoxuntarme o xeonllo para ver se quedo coxo como a ti. Os coxos resultan igual de fardóns cos tortos, entendes? Os dous teñen ese aire de pirata que senta tan ben. Sí, vos pensades que ainda sigo mantendo ese aire de pirata? Claro que sí. Antes eras un pirata chosco e ahora eres un pirata coxo con pata de pau. Son estilos diferentes, pero igual de piratas os dous. Quen contaba? E che ben certo que non hai mal que por ben non veña. Oiches, Grumete, así que acabas de limpar na prata, por que non ves ao camarote e quitamos algo de brillo ao catalejo que está algo enferruxado pola falta de uso? Ai, Monchiño, que tan sexy estás con ese estilo de pirata de pata de pau. Moito mellor que de chosco. Onde vai parar, Ainda por riba agora apunto mellor. A que esperas, Xando Can? Dalle mecha ao cañón. ¡Al abordaje! Eu que pensei que ao quitar o parche xa non ia ter excusa para poñer o traxe de pirata. Xa o que eu digo, amigos. O que nace pirata é pirata para sempre.